¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. El PSDG, como saben, elige este sábado a su candidato a la presidencia de la Xunta y hasta el último momento los aspirantes y sus aliados están dejando claras sus posiciones. Escuchen lo que decía hoy mismo Abel Caballero, que como saben apoya a Méndez Romeu, sobre los alcaldes, dos de los alcaldes de las denominadas mareas. En Galicia a veces tenemos unanimidades, ¿verdad? No siempre. Y hay una unanimidad. La unanimidad es que el alcalde de Santiago y el alcalde de Coruña son dos calamidades, pero unas calamidades inenarrables. Hay una expresión histórica que es inmitigado. Es un desastre inmitigado estos dos alcaldes. Bueno, pues precisamente ahora, en unos segundos, vamos a recibir aquí, en el plató en el que tantas veces ha estado como tertuliano, a Martiño Noriega, alcalde de Santiago de Compostela. Muchas cosas que preguntarle. Arrancamos. Martiño Noriega, moi boa noite. Hola, boa noite, Fernanda. Un placer recibirte unha noite máis aquí neste plator, no que tantas veces estivemos antes de que foras alcalde de Santiago. Quería empezar cunha fotografía dun ano pasado xa. Unha fotografía que forma parte do arquivo da Voz de Galicia e que podes ver nesas pantallas. Unha fotografía na que apareces con Anxo Quintana cando era vicepresidente da Xunta de Galicia e con Ánxela Bugallo cando era concelleira, creo que era concelleira Anteo, ou xa non era e era concelleira. Non, era concelleira. Era concelleira Anteo, bueno. Sí, eu con moito máis E pelo. el, Martiño Noriega, que teño que decir que algúns dos compañeiros do programa non te recoñeceron cando viron esta imaxe, non te E que recoñeceron. o rock and roll pasa factura. Pasa factura, efectivamente. E os anos tamén. Ano 2003, xa ten chovido dende entón. Que non sabía Martiño Noriega que sabe hoxe cando se tomou esta fotografía? Que non sabía. Pois a verdade é que non sabría que contestarche, non? Bueno, supoño que non era consciente de moitas das cousas que son consciente a día de hoxe ou que non tiño o backstage que teño a día de hoxe, pero a millor tiña máis forza da que teño a día de hoxe, non? E un certo grado de inocencia que eu creo que ás veces tamén permite sacar adiante as cousas e ter espírito transformador. Pero a verdade é que daquela non tiña nin responsabilidades na alcaldía Anteo, non? Acababa de aprobar o MIR, era residente e foi unha etapa bonita. E se naquele momento che din que 13 anos despois iba a ser alcalde de Compostela? Non tería acreditado niso. Porque ti que pensabas daquela? Exercer a túa profesión? Sí. Cando entrei na corporación Anteo había un concelleiro do BNG por aquel entón, de 17, e nunca pensei en chegar a ter a responsabilidade da alcaldía Anteo e ao final tívena e menos ter a responsabilidade da alcaldía na capital do país. Pero se me chegas a fazer esta pregunta hai 2 anos, che diría que tampouco entraba nos meus plans ter esta responsabilidade e a día de hoxe, bueno, pois é a responsabilidade que ocupa o meu tempo vital, as miñas enerxías na súa totalidade. Mais decepcións ou máis alegrías nestes 13 anos? Máis alegrías, moitas máis alegrías. Moito desgaste vital, como se pode ver na fotografía. Bueno, tampouco tanto. Pero moito retorno tamén, non? A verdade é que nestes últimos 9 anos tiven que facer un esforzo vital que foi recompensado con moito retorno cidadán, moito apoio e non sempre acontece no traballo institucional de representación nin tampouco no traballo político, non? Nas últimas 3 eleccións que me presentei persoalmente gañalas, ter responsabilidade de gobernar, de transformar a realidade que che rodea, de pelexarte, bueno, cas contradiccións persoais, co día a día. Bueno, non sempre acontece e ben, moitas máis alegrías. Polo menos intensidade. Voute pedir outro exercicio. Imagínate que, vamos a situarnos hai 2 anos, por exemplo, imaginemos que ti sigues sendo tertuliano deste programa de Vía V, que tes que valorar a xestión do último ano dun político que se chama Martiño Noriega. Ui, eso obrigasme a unha despersonalización. Seguro que eres quen.
Bueno, pois eu penso que avaliaría pois, a situación dunha persoa que chegou xerando moitas expectativas, chegou despois dunha situación moi complicada en Santiago e que se está a topar unha situación complexa, que ten adicación, que pon moita carga de traballo, moito esforzo, moita honestidade, que ten acertos e erros, pero que está intentando mudar a realidade da cidade, non? Dende fora, sin entrar en fondura, sería o que pensaría, non? O que pensaría. Bueno, que é bo rapaz. Bueno, pois imos analizar a xestión deste autodenominado bo rapaz que Martiño Noriega nestes momentos, como decíamos, alcalde de Santiago de Compostela, nesta ronda que estamos facendo polas cidades do país, un ano despois de que se celebraran esas eleccións municipais que para algúns, bueno, pois mudaron moitas cousas no país e tamén en algúns concellos. Están con nos Ignacio Carballo, moi boa noite. Hola, boa noite. Delegado de la Voz de Galicia en Santiago de Compostela, na capital do país, e Domingo San Pedro, un habitual da casa. Moi boa noite tamén. Pablo Carballo, moi buenas noches. Boa noite. Imos lembrar que acontecía hai un ano aproximadamente, un pouquiño máis, en Santiago de Compostela, cando os composteláns tiveron que ir ás urnas, votar e decidir quen querían que fora o seu alcalde. Antonte, cumplíase precisamente un ano, o martes, desas eleccións municipais do 24 de maio do 2015, onde houve un xiro radical, ou polo menos cambios máis que salientables en Santiago de Compostela. Compostela Aberta, a forza que representa Martiño Noriega, gañaba as eleccións o 24 de maio. O Partido Popular perdía a maioría absoluta despois dun mandato máis que convulso. O precedente deixábase nas furnas 4 concelleiros, pasaba de 13 aos 9 que ten actualmente. O Partido Socialista de Galicia sofría un duro varapalo, perdía máis da metade da súa representación, dos 9 concelleiros pasaba aos 4 actuais. O BNG tamén baixaba de 3 a 2 concelleiros. Na investidura de Martiño Noriega recibiu o apoio dos seus edís de Compostela Aberta e dos 2 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego. Abstivéronse os socialistas e os do Partido Popular votaron o seu candidato, Agustín Hernández. Bueno, enseguida lembraremos que cousas aconteceron neste ano de goberno municipal en Compostela, na capital de Galicia. Martiño, se hoxe se celebraran eleccións, que pensas que acontecería? Teríades os mesmos concelleiros, teríades menos, chegaríades a maioría absoluta, non? Pois non o sei. Fía sempre o traballo conxunto da legislatura, non? Non o sei. É certo que existiron moitas resistencias na cidade, é certo que a situación na que houbo que traballar foi moi complicada. Eu teño pois unha sensación dual moitas veces, non? É dicir, todo o que se xera ao redor da xestión do día a día, o feito de estar no centro do foco conxuntamente con outras cidades, polas expectativas que se abriron e tamén pola situación preelectoral que o condiciona todo en estes momentos, tamén o día a día institucional, te podría decir que teríamos dificultades. Logo que percibo na rúa, que tamén o percibía na campaña, unha situación diferente, non? É dicir, pode haber críticas á xestión, pode haber malestares en situacións que se viven na cidade, pero eu síntome moi ben tratado, moi arroupado, alá onde vou, nos contactos cos barrios, co tecido asociativo, nos actos, ca xente. Teño un moi bo retorno, co cal teño unha contradición de sensacións, todo o que é a dificultade do día a día, ese sentirte continuamente no rock and roll, baixando na carrilana, esas xornadas maratonianas, os problemas para pôr en marcha unha administración pola cal aconteceron cosas estes últimos 4 anos que deterioraron moito pois a xeración dos circuitos, a prestación de servicios, bueno, todo ese gasto, pero logo a sensación que teño é positiva, non? Entón non sei que acontecería. Certo é que fías todo o traballo conxunto da legislatura. A mellor se me preguntas máis adiante, podría ter unha sensación, ou polo menos unha intuición. Decías antes que, bueno, atopastes unha situación complexa, que non foron doados estes 12 meses. Que foi o máis complicado, máis bueno, o que menos esperabades que acontecera? Eu é verdade que viña dunha experiencia na administración local. Sí, claro. E é certo... Que neso é distinto ao resto dos alcaldes das chamadas mareas. Era consciente da situación que nos podíamos atopar. De feito, eu antes falaba das expectativas que se xeraron ca victoria, pero non das que eu xerei durante a campaña. De feito, había unha frase que repetía durante a campaña: non vimos a vender motos. Prometemos traballo, honestidade, pero non grandes promesas, nin grandes expectativas, porque eu era consciente de que non podía xerar falsas promesas ca situación que podía haber. Pero máis aló do político, non porque pasaran 3 alcaldes durante a legislatura, non porque rematara a legislatura cunha corporación de concelleiros non eleitos, non, sino tamén por todo o proceso de judicialización que se vivira, que afectara tamén internamente a casa, polos problemas que houbera internamente na casa, apartárase pois a interventora, o secretario, a xefa de personal, o xurídico,
verídico, gañaran a reincorporación os últimos meses da legislatura despois de 3 anos apartados, incluso o inicio desta legislatura, e polo tanto percibía que podía haber dificultades. O resto da equipa viña sin experiencia no institucional. E tamén foi un choque para eles de repente enfrentarse ao día a día, de que digas unha cousa ou que queres facer algo e que tardes ao mellor 3 meses en poder viabilizalo e que as cousas non son inmediatas e que teñen os seus procedementos. A situación que me atopei foi un pouco máis complicada. Si que no Concello percibín que había déficit de persoal na maioría dos servicios, houberon ERE encuberto que non é propio do Concello de Santiago, aconteceu en toda a administración pública, todos os servicios se queixan de que falta persoal para tramitar cuestións, de que están nunha situación moi precaria. Logo, incluso, ahora dos propios circuitos administrativos, a judicialización que viviran os cargos políticos tamén afectara a traballadores da casa, había desconfianza, había unha situación na que tramitar un expediente que normalmente se tramita en X tempo, pois tardaba moito máis. Bueno, hubo que facer un traballo moitas veces de recuperar confianza e xerar circuitos dentro e tamén cos barrios. A mellor das reunións que a comunidade educativa decían que na anterior legislatura pasaron 6 concelleiros polo departamento. Claro, non hubo continuidade, a pesar dos acertos ou dos erros, ou ibas ao barrio, te reunías ca asociación de veciños, te entregan o dossier e dicían, bueno, vostede é o 5º alcalde que pasa en 4 anos. As necesidades siguen aí en riba da mesa. Claro, entonces ti tiñas que dicir, a ver se vostede é capaz de facer algunha delas. E despois, a relación ca oposición, tendo en conta que non tedes maioría absoluta, eu non sei se en algún momento... Bueno, cando empezaron a enrocarse as cousas e non, bueno, vimos momentos, declaracións da equipa de goberno e de ti mesmo que parecían transmitir que non daba pa máis aquelo. En algún momento tiveches a tentación de marchar? Non, nunca. Nunca. En un momento que me presentei en Santiago, a pesar de que non se me creía, sempre dixen que se tiñamos a responsabilidade de goberno me sentía vencellado o proxecto da cidade e estou absolutamente absorbido pola cidade e comprometido con intentar mudar a situación na que empezamos a traballar. En algún momento, durante este primeiro ano, sí que puxen en riba da mesa unha cuestión, é dicir, que non se podía bloquear o día a día da cidade dende a corporación. Compostela Verde era a lista máis votada, é certo que non ten maioría absoluta, é certo que está mandatada e obrigada a dialogar. Eu hai pouco nunha entrevista na vosa casa en papel lle decía a Capeáns que aprendín a encaixar como un boxeador e tamén aprendín incluso a dialogar máis ao lado razoable e iso tamén é positivo e está ben, forma parte do momento. O que pasa que deronse algunhas situacións que a min me fixeron ver que non existía vontade de viabilizar determinadas cuestións. Por exemplo, cando se debatiu a política fiscal do Concello, ao final se chegou un acordo do Partido Popular e do Partido Socialista. Hai algún problema niso? Non hai ningún problema. Que pasa? Que aprobaron unha política fiscal que nunca defenderan dentro do goberno e que provocaba unha diminución de ingresos para o Concello de 3-4 millóns dun orzamento de 100, que no momento no que está a cidade, cos problemas de mantemento, de rede viaria, non era menor. Entón, cando se deu o debate dos orzamentos, eu amaguei convencellalos unha cuestión de confianza, pero non era por coaccionar, era por decir, oye, señores, donas, cabaleiros, si entenden que non podemos ter uns orzamentos e bloquean os orzamentos, artellen vostedes unha maioría alternativa e gobernen, porque a cidade non pode estar paralizada. E ese foi o mellor un momento no que se deu a sensación de que se amagaba con iso, pero eu fixen dentro o convencemento de non podemos gobernar con uns orzamentos, non podemos duplicar mantemento, nin outras cosas que son necesarias, pero coñan vostedes o goberno e artellen outra... Ao final, bueno, aprobáronse e fomos a primeira cidade en minoría que os ten definitivamente aprobados e eu estou moi aliviado por iso. Enseguida escoito a Ignacio e a Domingos, pero por que lle chamades o Pazo de Hanoi, o Pazo de Raxoi? Nas redes... Nas redes sociais, bueno, xa sabes que eu nas redes moitas veces utilizo de Good Morning Vietnam pola película para dar os bons días e a xente comentaba este primeiro ano de que máis que o Pazo de Raxoi parecía o Pazo de Hanoi bombardeado. Pero vos sentides así bombardeados con napalm? Non, con napalm non tanto, é toda unha metáfora que non chega a aquel drama. Bueno, pero as metáforas son importantes en política. Bueno, sí que percibín en determinados sectores unha mala digestión dos resultados electorais e unhas resistencias que iban máis alá da crítica política. E logo tamén é certo que o momento preelectoral permanente que non axuda nada a normalizar a vida institucional, porque os partidos están continuamente definindo posicións partidarias e iso non permite que a xente relaxe posicións en beneficio da cidade. E, bueno, é certo que algúns sectores da cidade, incluso mediáticos, sobrepasaron determinados límites que a min non me deixaron de sorprender porque non entraban no informativo, era xa falta de respeto personal,
o rol institucional, a propia institución, e non foi agradable. Pero tampouco hai que dramatizalo. É dicir, estamos nun momento histórico no que non está definido que proceso ven, as candidaturas cidadáns da Unidade Popular están nun espacio político que se ve como unha posibilidade de cambio, outros o ven como unha posibilidade de cambio a peor, e hai moitas resistencias. É un momento no que todo está por decantarse e ti estás no medio da melé. Ignacio. Sí, hai case un ano asumiches a alcaldía de Santiago con un mensaxe moi claro e moi rotundo, e cito textualmente, ofrecendo diálogo para recuperar o latexo da cidade. Case un ano despois, que balance podes facer tanto do diálogo, ainda que dices que faz un esforzo de diálogo, como de recuperación do latexo da cidade? Bueno, eu partía dunha diagnose de baixa autoestima da cidade despois do que acontecera. E despois de estar permanentemente durante 4 anos hasta o tramo final da legislatura no que chega Agustín nunha situación moi convulsa e Santiago na prensa continuamente por razóns que pouco tiñan que ver co día a día de xestión, non? Eso percibino logo cos barrios e tamén falaba de reivindicar o relato de cidade, porque entendo que a cidade o perdeu. Claro, eso pode resultar moi poético, pero eu penso que na época de Estévez a cidade tiña relato, para ben ou para mal, pero tiña unha personalidade. Bueno, estamos traballando en recuperar esa confianza entre a institución e os barrios e en entender que o goberno municipal non ten a solución a todos os problemas. Ten, de alguma maneira, a responsabilidade de gobernar. A responsabilidade non de diluirse nas decisións transversais, sino de marcar unha personalidade, pero ten que facelo de maneira coparticipada e collerlle o pulso á cidade, o tecido asociativo, os barrios, os diferentes sectores, incluso tamén os diferentes grupos. E eu creo que en ese sentido o ano foi positivo, a maiores de recuperar unha especie de consenso institucional na cidade, porque Santiago non se entende dentro do disenso, non se entende dentro dun enfrontamento xunta-concello, porque é un espazo compartido, vital, non se entende cunha dinámica como pode ser a de Vigo contra a xunta. Entón, en ese sentido, había tamén que normalizalo dende posicións políticas moi diferentes. Eu creo que todos fixemos un esforzo por normalizar as relacións e por cooperar. Onte mesmo acabamos, despois de meses de traballo, pechar o convenio para Intermodal cunha infraestructura importante e foi un exemplo de traballo durante meses, eu creo que construtivo entre 3 administracións. E bueno, en ese sentido, eu puxen a favor de obra todo o que puiden poñer persoalmente con todas as resistencias, incluso tamén no trato cos grupos, cos portavoces e ca xente. Xa adianto que imos escoitar despois a oposición e teñen un punto de vista distinto. Cando dicía do diálogo tamén me refería a iso. Portas dentro do Concello. Crees que realmente houve ese esforzo, digo, por todas as partes? Lóxicamente, quen goberna, eu creo que ten máis responsabilidade e por recuperar eses espacios de consenso que houve noutras épocas en Santiago e que foron modélicos, ademais. Bueno, eu teño que decir que pola miña parte sí, a min costame que por outras partes tamén. Outra cousa é logo que aconteza internamente e logo que se explicite externamente, porque sí é certo que ás veces a oposición guioniza un discurso que non é coincidente logo cos espacios de diálogo, no que non hai esa confrontación, por decirlo de alguma maneira, non? E forma parte da escenificación ou dunha posición dunha posición que a min a veces me resulta curiosa porque xera socios coincidentes en determinadas cuestións cando políticamente son moi diverxentes. No, tampouco. Pero é certo que moitas veces, ao final, acabas vendo o BNG, PP, PSOE nunha mesma posición, aínda que empecen dende posicións diferentes, na crítica ou nos temas da xenda da cidade. Pero sí que se fixe un esforzo por dialogar. Os orzamentos saíron despois de meses de múltiples reunións, incluso co Partido Popular non houve exclusións. Recolléronse as enmendas, recolléronse as aportacións, transparentouse o proceso de diálogo, porque nas ordenanzas fiscais o fixéramos e parecía que non dialogáramos e dialogáramos moito, entón dixemos, veña, luce taquígrafos con todo isto. E eu, en ese sentido, sí que estou satisfeito. Además, eu creo que é un camiño que vai a ir avanzando. Domingos? Boa noite. Boa noite. Santiago é un lugar moi especial para ser alcalde, eu supoño que estará de acordo con eso. Dicía tamén moito Manuel Fraga, que era moi pomposo, para estas cousas dicía que só hai unha cousa máis importante que ser alcalde de Santiago e é ser alcalde ou ser papa en Roma, non? Pois con esa grandilocuencia que Fraga lle daba
esa importancia que lle daba a alcaldía de Santiago e esa boa relación que mantivo sempre cos alcaldes da cidade que acolla ademais a presidencia da Xunta e as sedes autonómicas. El sempre se destacou por levar moi ben iso que os franceses chaman a cohabitación, sempre tivo un moi bo entendimento con Estévez no seu momento, despois tamén con Bugallo. A min gustaríame saber a súa valoración pola parte que lle toca. Que tal é o seu entendimento co presidente da Xunta, co inquilino, co veciño de Santiago, Alberto Núñez Feijóo? Últimamente fanme esa pregunta e dime, e non vale que digas que é cordial. Pois, esa é a cuestión que sempre me din os xornalistas. Eu creo que é unha relación correcta, o digo sinceramente. As veces que tivemos as entrevistas e sendo os dous conscientes das diferencias políticas, falouse da cidade, defenderonse as posicións de cada institución, pero sempre dende unha posición de aposta polos intereses da cidade. E eu eso creo que hai que agradecelo. A miña relación e a da miña equipa con diferentes consellerías, pois a Consellería de Benestar ou a maioría das consellerías foi fluida, correcta e de cooperación. E eu digo así, é certo que existiu algún tipo de enfrontamento ca Consellería de Obras Públicas, polo enfoque da intermodal, pero que eu sempre identifiquei como posicións que derivaban de diferentes estrategias de como afrontar ou chegar ao final a un acordo. Sí que tiven ás veces a sensación de ser percibido como unha ameaza política. Eu decía tamén outro día na entrevista de Capeáns. De feito, nos encontros que eu tiña con Feijóo sempre lle reiteraba que estaba absolutamente centrado na cidade e que as expectativas de que eu poidera ter outro percorrido non podía prexudicar a cidade. Preguntouche Feijóo expresamente se va a ser candidato. Non, pero se iba a poñer a venda diante da ferida. Porque tiña medo de que ese... Pero en que percibías ti? Tiña medo de establecer unha relación en vez de cooperación de competencia entre as administracións, de facer axendas paralelas, de non centrarnos nos intereses máis importantes da cidade, ou que incluso que as expectativas de que eu pudera ser candidatable a algo puderan directamente prexudicar a Compostela. E como eu tiña absolutamente decidido que eso non iba a acontecer, pois eu xa entraba dicindo que non me vou a fugar a ningures, que eu estou aquí centrado na cidade e que o ambiente preelectoral non pode de alguma maneira prexudicar o que está pasando en Santiago. Esa corrección na relación... Nunca mo preguntou e sempre me decía que el non operaba baixo esos parámetros e eu tamén yo recoñezo. Digamos que esa corrección na relación co presidente da Xunta, co goberno galego, ao fin e ao cabo, o máximo representante, en que se traduxo? Porque vimos na primeira fase do mandato, si vimos que chirriaban esas relacións cando se abordaba cuestións como as aerolíneas, cando se abordaban determinados asuntos da cidade, un dos últimos ou mellor a intermodal, que ahora vai máis encarrilados. En que se traduxo ese entendimento en positivo para a cidade? En que aspectos, por exemplo? Bueno, unha última xuntanza directamente o que lle pedín é que mantivéramos un baixo perfil entre as institucións, aínda que houbera diferentes estrategias como pode ser no tema da intermodal, e a min constame que el intermediou, non? Falei de infraestructuras básicas como a variante da Aradas, que levaba anos parada, iniciaron as expropiacións da variante que levaba anos paradas. Falamos activamente da situación da propia cidade da cultura, do proxecto de paisaxismo que tiñan na cidade da cultura unha vez paralizadas as obras e do feito de que viva de costas a cidade, porque vive de costas a cidade e da necesidade de conectalo, ainda que fora a través dun pulmón verde e bueno, cooperamos. E tamén en cuestións máis do día a día das diferentes concellalías. Cando hai un problema co propio conselleiro de Benestar ou de Economía, un taller de recuperación das brañas entre diferentes institucións, aí eu creo que hai unha razonable relación en estes momentos, a pesar de que existen diferencias políticas evidentes. E eu creo que o peso que ti comentabas do simbolismo de Compostela ten tamén xera os seus condicionantes, non? Porque cando falabas eso do Vaticano, incluso tamén se fala de que Compostela é un pequeno Vaticano, porque polas relaciones co goberno galego, ca Igrexa, ca universidade, pero incluso tamén hasta co corpo diplomático. En Santiago pasa o que non pasa na maioría das cidades, eu xa non lembro cantos embaixadores ou embaixadoras ou cónsules teñen pasado por Compostela, porque para ser unha cidade no cuantitativo pequena, no cualitativo ten unha carga simbólica terrible. E iso tamén afecta o día a día e a representación. Coincidimos eu o presidente,
a veces coincido máis co presidente que ca miña familia. E iso vai en detrimento da miña calidade vital. Pero en todo tipo de actos das diferentes institucións ao longo da semana. Entonces, hasta fomos xuntos a Bos Aires porque lle dedicaron a Feira do Libro a Compostela como cidade. Martiño, levas un ano nada máis. Eu non sei que vai ser desta relación cando leves 3 ou 4. Non sei como vai avanzar isto. Que eu creo que nos estamos a compartir como... Nos estamos a comportar como... É que te ves moi emocionado. Non estou falando de corazón, estou falando de profesionalidade. Se seguimos insistindo... Non, de profesionalidade. E eu creo que eso, porque todo o mundo consciente das diferencias políticas e de que habitamos posicións políticas antitéticas e que incluso están chamadas ahora a confrontarse nas xerais e nas autonómicas. E é evidente. Bueno, déxame porque algunhas cousas aconteceron efectivamente nestes 12 meses escasos, algunhas polémicas tivestes que resolver. Pablo Carballo estivo pendente de algunhas delas. De algunhas, efectivamente. Falaba agora Noriega do Vaticano, non? Imos empezar por aí porque xa nada máis chegar deixou insinuou a súa intención de non acudir presenciar a ofrenda relixiosa do apóstolo das festas grandes de Santiago, e así o acabou cumprindo. Non estivera xa previamente tampouco na ofrenda do antigo reino de Galicia. Si presenciou Noriega como alcalde os actos civís, e si estivo, como vamos a ver nestas imaxes, na recepción ás diferentes autoridades nese día, entre elas o propio presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, tamén no acto posterior en Rasoi. Pero neste outro acto, na catedral, na ofrenda ao apóstolo, non acudiu tampouco a misa de traslación en decembro. Foi Pilar Rojo, a delegada regia, entón presidenta do Parlamento de Galicia. Con ese rol, ¿no? En los lugares que entendemos que hay que cumplir en lo que tiene que ver con la plaza pública. Yo creo que sería hipócrita si dijera que el formato del acto es un formato que a mí me agrada, ¿no? Es decir, no me agrada, entre otras cosas, porque yo creo que representa determinados simbolismos que en cierta medida ya están superados en la sociedad civil. Que o alcalde persoalmente non vai a unha misa, eu creo que eso non ten unha maior importancia. O que importa é unha relación cordial a nivel institucional. Somos veciños, vivimos enfrente, servimos á mesma cidade, etc. Eu, nese sentido, penso que o alcalde ten unha postura correcta. Bueno, tamén nos primeiros tempos de Noriega falamos moito de educación e de comedores escolares. Ata diferentes empresas, 4 acaban renunciando a unha concesión que se vai liando de xeito que Noriega acaba acadando, cunha forma, prorrogando o concurso de Ser Unión despois dun procedimento de urxencia, que é o que pretendía decir. Afecta a 800 alumnos, son 9 centros en Santiago de Compostela. Unha prórroga que implicou un aumento do 25% do establecido nos menús e que arranxa este ano. Veremos o que sucede tamén a partir do próximo. Máis cousas das que temos falado en Santiago neste ano, por exemplo, que facer cos indixentes no Toural e tamén nas súas proximidades, algo do que xa falaban os veciños, os comerciantes, pero que estoupou, sobre todo, despois de ver esta imaxe, a dunha delas, orinando, como están vendo, durante o paso dunha procesión. Xa antes víramos estas outras, outro dos indixentes no entorno da Rúa do Vilar, na propia praza do Toural, defecando. Os comerciantes descontentos coas faltas de medidas do Concello trasladaron as súas queixas á Valedora do Pobo. Estas lles deu a razón e lles aconsellou acudir á Fiscalía. Noriega pediu respeto para estas persoas, achaca a Xunta non ter un centro para atendelos. Hai 3 en concreto, 3 destas persoas para as que non se ten atopado unha solución concreta. Falaba tamén dos orzamentos, hai un instante Martiño Noriega da relación cos grupos da oposición que lle achacan falta de diálogo, logo imos ver e escoitar tamén opacidade nas contratacións, pero é certo que acabou sacando adiante, incluso vinculando unha posible moción de confianza esas contas, despois de contar coa abstención do Partido Socialista de Galicia, que fora moi crítico nos plenos precedentes con esas contas públicas. O resultado da súa xestión vai ser responsabilidade exclusivamente súa. Outras cuestións das que tamén temos falado e moito, chamanlle, por así decirlo, Fochanca City, polas fochas, polas fochancas, que, ao longo da cidade
se ven atravesando. De feito, aprobou Noriega unha partida duns 400.000 euros, creo que algo máis para arranxar parte delas, pero segue sen solución o conxunto da cidade. Un problema que ademais ven de lonxe, porque imos recordar unha páxina na Voz de Galicia do noso compañero Nacho Mirás, ano 2010, e unha convocatoria a través de internet, Apadrina un bache, na que xa participaban daquelas 1000 veciños de Santiago de Compostela. Unha problemática que ven de lonxe que sigue sen solucionarse. Falábamos tamén de infraestructuras, porque, decía Noriega, ven de desatascar o convenio que ten que levar adiante a conexión intermodal, unha das bellas demandas, pero hai outras cuestións que todavía seguen sobre a mesa, sobre o tapete. Por exemplo, as conexións coa autopista, coa P9, especialmente na zona norte de Santiago de Compostela, pendentes de desatascar. Tamén a cuestión da depuración das augas. A depuradora do Souto segue paralizada nos despachos. Bueno, as augas fecais, especialmente en días de chuvia, acaban vertendo o río, un problema que tamén ven de longo, pero que sigue sen solucionarse. Fochancas, Martiño. Entendes que a xente este enfadada con este asunto, que este incomodada con esta situación que, como ben decía Pablo Carballo, non é nova. A Voz de Galicia, que fala das fochancas de hoxe, falaba tamén das fochancas de antes, efectivamente, pero a xente, os composteláns, teñen a sensación de que a cousa non vai como tiña que ir. Bueno, hai unha parte na que diste, bueno, polo menos volveuse os debates locais que sempre foron debates centrais na cidade, non? E iso fala da normalidade, da recuperación da normalidade. Evidentemente, é unha parte positiva. A outra molestia que provoca o grado de deterioro da cidade dos veciños e veciñas non é agradable. Pero comprometeste a rematar o mandato con fochancas free? Eso sin ninguna dúbida. É dicir, aquí hai un problema, non? E eu sí que o percibín estos meses, non? E incluso informes técnicos da Casa que falan de que hai un déficit no mantemento da cidade dos últimos anos de máis de 5 millóns de euros. E eu atópome, na medida en que voto los barrios, con mantemento da cidade moi deteriorado, pero non só en rede viaria, en beirarrúas, en parques, en espazos. E as contas non me dan mentalmente. Vas visitando e todo o mundo di, bueno, aquí é pouca cousa aquí, aquí. Santiago ten máis de 200 km², e ten o orzamento que ten, e ti ves que hai un grado de deterioro moi elevado. Que fixemos nos novos orzamentos? Bueno, triplicamos o gasto en mantemento. E iso vai a permitir, de alguna maneira, minorar a situación a partir de cando finalice o verán. De feito, agora estaba vendo 1000 puntos, apadriñaron con Nacho Mirás, agora levanse actuado en 700 puntos da cidade e aínda falta. Entón, eu entendo o malestar, incluso asumo as paternidades que non me corresponden, porque de nada vale falar diso cando a xente colle un bache. E o que hai é que facer unha aposta por duplicar e triplicar medios e poñer a cidade bonita e en bo estado. Dito isto, non é unha cuestión de vontade, porque, é dicir, nos incluso neste primer tramo do ano fomos ao límite do procedemento na contratación por vía de emerxencia para poder dispor de fondos, non? E iso tamén tivo críticas na oposición, que van vostedes ao límite, pero que a cidade non podía agardar, empezaron a chegar aos primeiros contratos. Eu non teño ninguna dúbida que ese vai ser un tema que se vai a solventar. Ninguna dúbida. E entendo as molestias do presente. Por certo, ti ou alguén do teu equipo tivo que levar o coche ao garaxe antes de tempo como consecuencia de meter unha roda onde os coches do meu equipo normalmente quedan na carretera por vellos e porque teñen centos de miles de kilómetros. Bueno, algún coche de alta gama verá no equipo. Non polas fochancas. Algún coche de alta gama verá no equipo. Pois creo que non. Creo que non. Pero dito isto, non, pero supoño que moitos composteláns sí, porque é certo que a rede viaria está moi deteriorada. É certo que hai un negocio paralelo que ten que ver con contentos que están os talleres, non? Segundo conto. Bueno, pero eso non pode ser xustificación, non pode ser xustificación, e espero que os talleres non me monten unha manifestación cando o tema este solventado, porque está en camiño a solventarse aínda estas semanas, están nunha segunda fase, a partir do verán entra o contrato de mantemento. Bueno, Ignacio, facíamos aí un pequeno relato de cousas que aconteceron estes meses, non? Non, e o tema dos baches, bueno, é un tema importante, é un tema, se queres, menor, pero importante no sentido de que afecta a vida diaria da xente, non? Incluso con accidentes e problemas graves para algunhas persoas, non? Como teña sucedido. De todas maneiras, é verdad, e a Voz de Galicia, sí, ano tras ano manifesta este tema, porque facemos, reportaxes, facemos chequeos ás rúas e tal, e é certo que todos os anos ten pasado isto. Ahora, eu creo que como este ano, eu creo que non. Tanto non.
non sei se é debido, probablemente sí, a unha falta de previsión, porque, a fin de contas, todos sabemos que cando chegan as chuvias, pois as cousas empezan a ir mal nos pavimentos e tal, non? Entón, quizáis houve unha falta de previsión no goberno municipal sobre este tema, non? Aínda que, efectivamente, hai un déficit de investimento na cidade, nas vías da cidade, non? Que ahora se fala de facer un plan estratégico, eu cando se fala de plans estratégicos poñeme a temblar, porque parece como que fagamos un plan para despois non resolver nada, non? O gallá se resolve. Pero eu, indo máis aló e citando algún outro tema, como os que comentaba Pablo hai un momento, o tema dos comedores escolares. Eu relaciono os temas e creo que falta algo de pragmatismo neste goberno municipal, algo de dilixencia na xestión. Non sei se crees que o goberno podía ter respondido mellor ante cousas que eran perfectamente previsibles. Unha cousa é a vontade, outra cousa son os procedementos administrativos. E non sempre son coincidentes, nin incluso os ritmos tampouco. Eu nego a maior na cuestión da falta de previsión. Porque é certo que nós, o ano pasado, chegamos cun orzamento aprobado do Partido Popular e en algunhas partidas, o ser ano electoral, cos fondos esgotados. O tema dos contratos de mantemento, que eran moito menores, polos motivos que sexan. Porque queres ter a cidade bonita antes das eleccións, polas determinadas cuestións, estaban moi esgotados e fixeronse ampliacións desos contratos, pero hasta onde podías ir por lei. De feito, a 1 de xaneiro deste ano, co orzamento prorrogado, foi cando de alguma maneira activamos o procedimento de emerxencia e o encadenamos ahora cos novos orzamentos cos contratos de mantemento. Entón, non hubo tanto unha cuestión de falta de previsión como de limitacións ou de corsé, porque un prefire claramente evitarse estes problemas e os vi a vir. E as angustias van por dentro cando tardas en activar mecanismos. Pero no procedimento administrativo eu creo que houve unha preocupación dende o inicio, porque sí que detectamos que está moi deteriorada a rede viaria e a pouco que saibas que chega o inverno, eso vai a ser terrible. E no tema dos comedores escolares, claro, ese é un procedimento de contratación, no que é certo que as exixencias o mellor eran moi elevadas por ter feito unha recollida de peticións dos sectores educativos e non eran coincidentes co prezo de licitación. E é certo que non eran coincidentes porque os estudios económicos non alertaban de que houbera unha distorsión e as empresas tampouco, porque se presentaban pero logo se retiraban. Certo que eso coincidiu tamén a nivel autonómico con todo o conflicto dos comedores escolares a nivel xunta, os problemas que houbera cunha empresa, e iso xerou tamén moito máis foco da xente de que están a comer os cativos e as cativas e as empresas... Foi unha sucesión, non sei, un encadenamento bastante increíble, non? Sí, foi... Eu nos 9 anos que levo vencellado a administración local nunca vin 3 concursos nos que se presentaban as empresas, resultaban adjudicatarias e logo, sin dar explicación, se retiraban, porque só transparentaron ao final que había pouco marxe económico. Hubo que facer un novo estudio económico e hubo que pagar máis. A administración pagou máis e agora, se queremos ter un bo servicio, imos a ter que pagar todos, a administración, os pais e as nais. Pero dito isto, sempre hubo comedores escolares na cidade. Non deixou de funcionar ningún día, con normalidade. Pode haber maiores ou menos críticas, pero a empresa que os viña prestando, os presta agora para a Xunta e con normalidade. E a min a veces iso que me interesa, porque o debate está ben, e o foco está ben, pero a mí me preocupa cando chega a vida real. A mí me preocuparía que os comedores estiveran semanas sin servicio, por exemplo, eso que me preocupa. Moita preocupación nos pais, ante esa situación de indefinición, pero de que vai pasar. Pero aí non sabes onde está antes, se houve a galiña. E aí non quero cargar contra a cuestión mediático-social ou contra a propia dinámica da cidade, retroalimentada, incluso dende a propia corporación cando estaban na propia mesa de contratación, porque as mesas de contratación en Santiago están goberno e todos os grupos, e foron vendo o que acontecía. Claro, aí a responsabilidade política, hai unhos pliegos, hai unhos técnicos, hai unhos cargos políticos, é complicada, Pidoche o mesmo exercicio, se ti en lugar de estar no goberno estiveras na oposición asistindo a toda esa peripecia, serías tan condescendente co goberno, estarías tan, seguro de que é un problema administrativo, que require os seus tempos, que dende fora, no procedimento de contratación, me preocuparía que a prestación dos servicios se deteriorara, pero non se deteriorou. Eu sempre puxen o límite ou a línea roxa aí. No resto, eu a verdade que me tiven que acabar metendo incluso personalmente en que estaba a pasar, porque as empresas non o transparentaban. Entón, era moi difícil, non podes cambiar o procedimento administrativo. Ao final se foi por un procedimento negociado de emerxencia de contratación cando fomos conscientes cun novo estudio económico.
E logo, bueno, esa é unha situación. Porque ese é o modelo que quere Compostela Aberto, ou Compostela Aberta. Quero decir, explico un pouco máis a pregunta, que ten que ver cun modelo de xestión municipal. Ti decías que na campaña procurache ser prudente nas cousas, nas expectativas que se creaban, pero sí que se asocia a Compostela Aberta, se asocia, bueno, pois a eso que se chama nova política cunha pretensión de mudar determinadas cousas na administración. Falo, por exemplo, da remunicipalización de certos servizos que moita xente prometeu en campaña. Hai uns días estaba aquí sentado Jorge Suárez recoñecendo que hai cousas que non van ser posibles neste aspecto. Ti tamén estás nesto de, bueno, decir, bueno, unha cousa é a pretensión e outra cousa é a vida real. E a vida real di que hai cousas que non se poden facer. Viña dunha experiencia en Teo de remunicipalizar o servicio da auga. Sí. Que foi un traballo de 2 anos e medio. Entón, non frivolizo ca remunicipalizacións. De feito, outro día se recoñecía no propio debate da corporación, non había referencias explícitas ao número de servicios a remunicipalizar. É certo que na medida que sexa posible e con seriedade hai que abordar o tema. Pero crees que vai ser posible facer algo nestes 3 anos que restan? Nos vimos de anunciar agora e debatirase nas vindeiras semanas a remunicipalización do servicio da hora e da grúa en Santiago, porque xa pechamos todo o traballo que hai que ter, auditoría interna, económica, informes de persoal, viabilidade empresarial, porque eu son dos que pensa que a prestación directa é máis ventaxosa, por moitos motivos, e que, no fondo, hubo un exceso de externalizaciones dos concellos. En Compostela está prácticamente todo externalizado, e agora remunicipalizalo todo é inviable. Outra cuestión é que ti selectivamente, e cando sexa posible, vai recuperando servicios para a xestión directa. O agardo pechar, porque iso vai a ter que decir a corporación ou da grúa da hora e outros servicios. Agora... Que outros servicios? Bueno, eu teño no horizonte o servicio da auga, porque remata a final de legislatura. E eu teño expresado a concesionaria. Outra cousa é que haxa viabilidade para facelo. Pero da hora e da grúa veunos impostos por unha sentencia judicial. Tivemos que decidirlo en 9 meses. Claro, aí tivemos que acelerar moitos prazos, porque non é sinxelo. O marco non facilita a remunicipalización, sobre todo en política personal. Non o facilita, o dificulta moito, porque ahora mismo, se nas administracións non podes contratar cando un funcionario está de baixa ou cando se xubila, como podes remunicipalizar? É moi complicado. Entón, é unha situación complexa, pero eu son optimista de que se vai a conseguir recuperar servicios e dentro un pouco do que eu pensaba que se pode facer. Incluso eu non tiña na folla de ruta que o servicio da grúa da hora o puidéramos recuperar, claro. Domingos? Sí, vou a cambiar un pouquiño máis os marcos desta entrevista. Decía Fernanda, poño como representante desta nova política, non? Da nova cultura política, deste espacio político que está de alguna forma en construción, como ás veces cando se fai unha páxina web que lle poñen aí o cartel, pero bueno, que ten uns rasgos que a distinguen, non? De outras formas políticas, como é, bueno, esta cultura nacida nas prazas, este debate, o asamblearismo, o diálogo, a participación cidadá, non? Os círculos, esa expresión de abaixo a arriba na toma de decisións. Como se concilia todo isto logo con esta especie de trapalladas, como cando se fan candidaturas electorales e aparecen persoas que ninguén propuso de abaixo a arriba, que entran nas candidaturas pola chimenea, como é o caso da número 2 da lista por Coruña, non? Que non foi sometida a primarias, alegouse naquel momento por falta de tempo, e agora que hubo tempo ou repetirse as eleccións, pois tampouco se vai. Como se pode conciliar unha cousa coa outra? Ou é que isto podese facer o que se queira que dá igual? Non, eu o que opino é que a nova cultura non implica unha tábula rasa ou non implica perfección nos obxectivos que te marcas, non? E co proceso que se está a dar no país ten moitos acertos, ten cousas positivas, pero tamén ten erros, evidentemente, e contradiccións. Tanto nos mecanismos moitas veces de participación como de toma de decisións. E aínda que nos reivindicamos de nova política, é certo que vimos a vella política e que cohabitamos ca vella política. E que é certo que determinadas cuestiones que están interiorizadas, de en vez de colaborar ou cooperar, competir, ou a fraternidade e non de alguma maneira a rivalidade, pois moitas veces acontece na política, acontece nas comunidades de veciños e está de alguma maneira interiorizada. Outra cousa que eso nos resta enerxías para seguir mudando a situación. Eu creo que o proceso de construción popular
obriganos a varias cousas. Unha, ao que decía Bonaventura dos Santos, ser rebeldes competentes. Está moi ben ser rebeldes, pero temos que ser competentes. Está ben ter métodos de participación e de toma de decisión transversais, pero temos que ser operativos tamén. E temos, de alguma maneira, que conciliálo. E temos que ter un discurso de fondo, non chega únicamente ca reivindicación formal da transversalidade, porque tamén estamos impugnando o fondo da situación que herdamos, tanto nas cidades, como no Estado, como no sur de Europa. Por lo tanto, conciliar todo eso é moi complicado. E logo facelo en diferentes culturas. Aquí empezouse con AGE, estrutura partidaria, soberanismo de esquerdas e federalismo. Ampliouse as candidaturas cidadáns con segmentos de xente que non viña de estruturas partidarias. Entrou en xogo tamén outra estrutura nova como era Podemos. E o proceso sigue evolucionando, con contradicións, evidentemente. Con contradicións, con erros, pero sigue aumentando a súa magnitude. É imputable ao bo facer da xente que participa no proceso de construcción da unidade popular. O mellor non, é imputable que afora hai centos de miles de persoas que están a demandar ese espazo. É dicir, eu creo que está máis a altura o espazo que demanda esa xenerosidade que o propio espazo a hora de operar, pero todos están de alguma maneira condicionados. E eu son dos que penso que o proceso é imparable. Pero ti realmente, Martiño, crees de verdade que a importancia dese proceso de participación transversal está producíndose? Bueno, creo que se teñen dado moitos avanzos. Realmente que está participando a sociedade civil no proceso de construcción política dun xeito diferente? En Compostela Aberta non deixo de estar sorprendido. Non deixo de estar sorprendido. Por qué? Porque eu, veño, estudiei medicina, veño da tradición do nacionalismo de esquerdas, da universidade, que era asamblearia, pero era menos participada. En Compostela Aberta, un ano despois, síguense celebrando encontros de grupos de traballo ou asambleas que vai moitísima xente. E eu non estaba feito a ese tipo de dinámicas. O sea, a xente sí demanda coparticipar. E iso obriga tamén a abrir canles. Logo, o que pasa é que hai que conciliarlo tamén con ser operativos e tomar determinadas decisións, sobre todo cando afecta moitas sensibilidades e cando todo Dios ten que facer, por decirlo de alguma maneira, concesións. Por qué? Porque hai ese mandato. Claro, ás veces perdeste en alguma maneira no formal e non vas ao fondo. É dicir, eu penso que se reivindica moito a transversalidade, que está ben, a horizontalidade, a participación, pero eu agora creo que a unidade popular no país, de alguna maneira, está interpelada para asumir que pode chegar a gobernar este país e que está obrigada a presentar rebeldes competentes, cadros para mudar este país e un programa de cambio real. É dicir, e a veces... Pero, entón, que queres decir, Martiño? Vou referirme a unha persoa que coñeces. Que non se pode ter toda a vida. Que se chama Xavier Vence, que cando lle dixeron que tiña que dimitir, non lembro co alcalde que estaba imputado, dixo, bueno, nos seguimos, somos honestos, pero non gilipollas, o de Vimianzo, non? Me estás dicindo isto, sí, participación e transversalidade a que queires, pero gilipollas non somos. Non, eu creo que se teñen producido moitos avances na participación. O que pasa é que o proceso moitas veces é moi complicado. Participación sempre cando non interceda, non interfira no proxecto político. Mentre se poda facer conciliación. A ver, me explico. Participación por estética non. É dicir, si de repente estamos nun calendario electoral e necesitas revestir todo dunha estética participada que é artificial, acabas desnaturalizando o proceso. O proceso ten que ter participación real e hai que darlle canles a xente para participar. E moitas veces é certo que vivimos nunha aceleración histórica que nos leva a situacións que non se pode de alguma maneira chegar a ese ideal que estás a demandar de participación e hai contradiccións nos procesos, e Domingos o comentaba. Pero nós tamén estamos non só mandatados a cumplir con esa exixencia, sino a outra. É dicir, que se nos está a decir, nas Xerais hubo máis de 400.000 votos, o goberno de 3 cidades, e que eu son dos convencidos de que o futuro do país vai estar entre a continuidade do Partido Popular e o señor Feijóo ou un goberno alternativo liderado polo coñecido Espacio das Mareas. Entón, aí temos unha responsabilidade histórica tamén, é dicir, hai que conciliar a reivindicación formal, a transparencia, a transversalidade, coa do fondo. Necesitamos programa, necesitamos xente, necesitamos un goberno xa actuando na sombra e estamos diante dun reto histórico que nunca tivo a esquerda que está máis alá do Partido Socialista neste país. Entón, eu creo que temos que ser conscientes de todo ese proceso. Deixa un momento, as súas contradiccións. Imos entrar neste asunto, porque efectivamente tamén o tiña prevista, pero aínda teño dúas cousas que competen a Compostela. E aquí quedarome, porque me cambiou Domingos, porque cambiou, efectivamente, estaba a igrexa, o problema do sinteito. Isto non está preparado. Voltamos, imos de todos os xeitos, Martiño, tendo en conta que o Papa xa di que as administracións públicas teñen que ser laicas, creo que despois deso xa está todo dito.
estás superado. Dito isto, todo o debate. a nosa relación, non só co deán, senón co arzobispo, sí, e ca Igrexa é de colaboración, incluso vai máis alá da cordialidade do señor Feijóo. Impresionante, un paso máis. Decía, estivemos ca oposición, facémolo sempre que ven aquí un alcalde para que todas as voces estén presentes. Prepárate, Martiño Noriega, isto foi o que dixeron. Son Agustín Hernández, voceiro do principal partido da oposición de Santiago de Compostela. Son Francisco Reyes Santías e son o voceiro do grupo municipal do PSDG-PSOE de Compostela. Son Rubén Cela Díaz, son o portavoz municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Santiago. A maior virtude deste goberno foi acadar un bo resultado nas eleccións de 24 de maio de 2015. Recuperar o tempo perdido nos últimos 4 anos en materia lingüística. A verdade é que é difícil. A normalidade. O maior defecto deste goberno ten sido non cumprir prácticamente nada e facer máis ben un incumprimento sistemático e continuado do seu programa electoral. E sobra soberbia en algúns casos e lle falta máis diálogo e máis consenso. A súa prepotencia, a súa falla de diálogo, a súa altivez, a súa falla de conexión coa cidade, a soberbia do alcalde. Unha persoa traballadora. Un home que atopouse cun cargo de xeito sorpresivo, un home que tivo a vida de cara, estivo nun posto cómodo e que creo sinceramente que está sobrevalorado políticamente e tamén como persoa. Un home mediático con bo control precisamente da proxección da súa imaxe, pero que desgraciadamente se queda fundamentalmente neso, en proxección da súa imaxe. O principal problema que ten Santiago, sin dúbida, é a situación de deterioro da cidade no mantemento en xeral. Os problemas sociais son tamén importantes, tamén os problemas do envellecemento da cidade. Que necesita un proceso de maior industrialización, ten un problema importante desde unha perspectiva laboral de moita precarización e de falta de alternativas para a xente moza, e temos unha gran carencia de vivenda de protección pública e tamén de algúns equipamentos básicos. O emprego, despois un problema social gravísimo, con 22.000 persoas que están en risco de exclusión social. E terceiro, a necesidade de normalizar a vida política desta cidade con transparencia e con participación reais. Hai bastante consenso sobre Xerardo Estévez, non? Tamén os mandatos de Bugallo tiveron cousas de relanzamento importantes. O que soubo combinar mellor a xestión municipal, o entendemento coas administracións foi, sin dúbida, Xerardo Estévez. Xerardo Estévez e a Xosé Antón Sánchez Bugallo. Votamos en contra do señor Noriega, votamos a favor do candidato do Partido Popular. Entendo que volvería a votar o mesmo. Obviamente. Nos tivemos a nosa gran decepción precisamente de que non están a cumprir o seu programa electoral. Votamos favorablemente, non? E seguramente votaríamos o mesmo. Esa confianza non está ao mesmo nivel, pero seguramente faríamos o mismo. As últimas declaracións que fixo precisamente o alcalde, el sí que se deu unha nota, pensamos que moi pouco autocrítica e moi prepotente, porque se deu un notable. O convenio que había co IGUS para transformar unha parcela onde se iba a facer precisamente vivenda pública en vivenda privada. Un dos compromisos de Compostela Aberta era facer deste pleno o epicentro da vida política municipal e non sempre se conseguía. A aritmética do pleno permitiu que o alcalde non asaltara o peto dos veciños e das veciñas a través da suba do IBI. O alcalde amosou nese pleno a súa inexperiencia e tamén a súa falla de encaixe democrático dun resultado absolutamente lexítimo. Bueno, Martiño, de Agustín Hernández, que estás sobrevalorado mesmo como persoa. Esto é amor, Sí, incluso frenesí. Verdad? Había unha película que era algo así, non? La canción, creo. Moi ben. A ver, entramos entre o que se pode proxectar públicamente e o que se di logo a nivel das relacións. Eu non vou poder poñerme a facer interpretación sobre se Agustín Hernández cree o que di. Eu poñería en cuestión tanta vehemencia cando logo as relacións son moito máis només e teñen chegado a acordos en diferentes momentos. A mí o que me preocupa da posición de Agustín Hernández... Falades con normalidade? Con total normalidade personal. E como non podría ser de outra maneira, independentemente dos momentos de tensión, intentamos salvalos cunha relación, eu creo que ninguén o pode negar que absolutamente normalizada. Pero, Martiño, ti reivindicabas... De todas maneiras, é dicir, a mí o que me sorprende de Agustín Hernández que parece que pasaba por ali. Quero decir,
a cidade tamén está como está despois dun goberno de maioría absoluta do Partido Popular onde pasou o que pasou. E non foi menor, é que non pasou en ninguna outra cidade do país. É que a vergoña que aconteceu ten responsabilidade política do partido que el representa e ele estivo no último tramo de legislatura. El fala de que pode estar sobrevalorado, ele tamén ten fama de bo xestor. Independentemente diso, o gasto social da cidade que ele recoñece como un problema era a media do que recomenda a Rede Galega contra a Pobreza para 18.000 persoas en risco de exclusión. O estado de deterioro da cidade non acontece en 11 meses, non hai apocalipse porque chegue unha candidatura de unidade popular. Hai que cuidar as cousas para que estén en bo estado. E ele, ao millor, non é imputable ao último ano que estivo na legislatura, pero fixo unha continuidade do relato do Partido Popular e intentou renovar a súa confianza. E eu, a veces, cando escoito os compañeros e as compañeras do Partido Popular, parece que nunca pasaron por ali. Que os últimos 4 anos fixeron un reseteado mental e dixeron, estamos aquí, non pasou nada. Home, eso cando era pequeno. Cando era pequeno, de repente te tapabas os oídos ou os ollos e dicía, pois xa cambiou. Non, eso non pode, hai que ser serios. Unha cuestión de todos os xeitos. Ti reivindicabas a capacidade que, segundo ti, ten o goberno de tratar de buscar pontes, de acordos, pero hai unha palabra que se repite prácticamente idéntica entre todos os voceros da oposición, mesmo en Rubén Cela, que é soberbia. Eu non me considero unha persoa soberbia, sí que me considero unha persoa de conviccións. Si eso se confunde ca soberbia... Pero por que crees que transmites? Por que crees que, dun xeito, insisto, 3 persoas con perfis ideolóxicos tan diferentes chegan á mesma conclusión, Martiño? Porque hai algunhas persoas que entenden que un non pode facer defensa das súas conviccións nin ser vehemente e iso confunden ca soberbia e preferirían que houbera posicións de sumisión porque parten dunha posición de desigualdade e entenden que estas persoas non deberían estar aquí porque son intrusos, porque que fan 10 concellos e concellas dos cales 9 eran cidadáns que nunca tiveron contacto na institución. Ti pensas que Rubén Cela pensa eso, por exemplo? Non, no caso de Rubén non, pero... Pero el di que, o sea, el considera que tes un problema de soberbia. Pero tamén recoñece que volvería a mellor votar a favor na investidura. Bueno, pero non ten que ver unha cousa ca outra, quero dicir... Eu coñezo a Rubén dende hai moitos anos. Hai casi unha calificación de como xestionas, digamos, o poder. Eu coñezo a Rubén dende hai moitos anos e eu estou convencido de que nunca fun soberbio con él. Por que di eso? Non sei, a veces tamén se pretenden lanzar determinados clixés de que estas persoas son sectarias, defenden determinadas posicións con moita vehemencia e interesa alimentar iso. Outra cuestión é logo o día a día. E eu recoñezo, e por ir rematando dúas cuestións, claro, no caso do PSOE é unha cuestión moi difícil, porque é un partido con responsabilidade de goberno de toda a vida en Santiago que de repente ve desplazado o seu espacio de representación e decide adoptar unha posición de equidistancia e de fiscalización permanente e de tensión permanente. Lexítima. Eu creo que lle vai a dar moi mal retorno polo que percibo na súa base social. E claro, decir determinadas cuestiones, logo eles, o Partido Popular, querían atracar o bolsillo dos compostelanos, e que o que aprobachedes en pleno nunca o defendiche desde o goberno, e que ingresar menos cartos para unha administración que necesita os recursos é evidente que provoque malestar en quen tenga responsabilidade de xestionalo. Dito isto, falar de incumplimentos de programa. Es decir, nos presentamos con 13 chaves, hai moitas cosas que xa se vehiculizaron, non as cuestións solamente simbólicas, sino o duplicar o gasto social, a moratoria dos hotéis no casco histórico, a remunicipalización xa dun servicio, a intermodal que está ahora pactada. É un ano de traballo e eu fío toda a cuestión da legislatura e eu creo que aí sí que hai esforzos e sigo entendendo que temos que manter as mans tendidas, incluso para un determinado momento aumentar o goberno. Crees que Rubén Cela vai acabar incorporado ao goberno? Se non marcha antes, espero que sí. Se non marcha antes? Sí. A donde? Non sei. Do bloque? Eso habrá que preguntar. Non, pois a outras responsabilidades. Tes algunha información que queras compartir con nós? Non. Gustaríache? Sí, personalmente sí. Entendo que pecharía de alguna maneira un espazo político importante na cidade. Entendo que a guionización... Pero crees que vai depender do que lle pase o bloque nas seguintes citas electorais? Entendo que a guionización dese tripartito da oposición ao BNG e a Rubén non lle provoca ningún retorno porque é difícil marcar un perfil diferenciado respecto ao PP e a PSOE. É dicir, e cando estás continuamente guionizando unha posición de oposición continua, eso non o beneficio. O BNG leva descendendo, curiosamente, nos últimos procesos electorais no que Rubén era candidato, pero un candidato valorado. E entón, eu creo que
que aportaría máis dentro de responsabilidades de goberno, pero de momento esa conversa formal non se deu, tería que estar autorizada polos proxectos. Crees que vai depender mesmo do que lle pase o Bloque nas próximas convocatorias electorais? Creo que todo o proceso electoral condiciona todo, pero eu agardo a que despois da convocatoria das xerais incluso se poida explorar posibilidades formalmente máis alá das cuestións informales, porque el saía negando que non había propostas formais, pero ten existido moitas conversas onde se plantexa isto, e un antes de pedirlle a man a alguén, home, antes de arrodillarte, polo menos queres pensar que non vai ser un suicidio. Pero crees que a él lle gustaría? Non, creo que a súa vida empeoraría moito se acepta a responsabilidade do goberno. Bueno, non é a pregunta que te estou facendo. Porque iba a ter as mesmas condicións persoais e ter 3 veces máis traballo e preocupacións. Crees que a él lle gustaría? A él personalmente? Creo que é unha persoa que coñece a cidade, que está preparada e que podría ser un valor engadido, e creo que sería, por decirlo de alguna maneira, unha aposta que melloraría a gobernabilidade. Pero estás en proceso de cortes ou non? No, pero si son soberbio, como vou estar? Debo estar en posición de John Wayne, polo que din. Debo entrar no salón. El di que te quere máis el a ti que tú a él. El di que te quere máis el a ti que tú a él. Ben, entón hai amor. Ignacio. Bueno, sobre isto, teño que decir que, bueno, evidentemente sería unha fichaxe moi importante para Compostela Aberta se se reforzase o goberno co BNG e con personas como Rubén Cela. Ahora, como Goretti, que é vicepresidente da Diputación. O como Goretti, estratégicamente, ademais, está moi ben plantexado. Ahora ben, parece complicado, e nas valoracións deste ano, ou este casi ano de mandato, pois queda claro que parece complicado, non? Ainda que se verbalicen cousas que, bueno, que despois son superables políticamente, non? Ahora ben, a mí o que me sorprende que neste momento te destapes con este ofrecemento, neste momento, cando o entorno electoral, pois evidentemente complica todo e realmente, pois non sei se cabe falar de fogos de artificio ou maniobras de distracción ou que, sobre este ofrecemento tanto o BNG como o diálogo para chegar posturas co PSOE. Bueno, a ver, Compostela Aberta estaba mandatada hasta finais de ano para explorar a posibilidade de integrar o BNG pola súa propia asamblea e un debate que se deu no seu momento. O BNG parecía máis predisposto ao inicio, logo é certo que a súa posición se enfriou diante da posibilidade de entrar e non hubo posibilidade. Nós somos persoas que xeramos un goberno, que estamos continuamente apoiándonos, dialogando, vendo as necesidades e entendimos que de alguna maneira explorar posibilidades estaba en riba da mesa, é dicir, o acaba de facer Ada Colau en Barcelona para aumentar a gobernabilidade. Entón, incluso sin saber se iba a volver a haber eleccións xerais, informalmente se ten conversado sobre esa posibilidade. E eu teño feito con eles. É certo que nunca formalmente. Con Goretti, con Rubén, nunca formalmente, e é certo que non hubo unha invitación en papel, nin había de momento un mandato, e iso é algo que, como non pode ser de outro xeito, vai ter que ser refrendado en caso de darse polas bases sociais e de participación de cada forza, non pode ser de outro xeito. Pero sí que eu percibín que podía ser un valor engadido para o goberno e que explorei a posibilidade de se habría disponibilidade. E o que se me dixo en todo momento que o electoral o contaminaba todo. Entón, a min, cando se me pregunta, eu digo, bueno, aí hai unha tensión, pero non hai unha culminación. A tensión non resuelta, Domingos. Antes fixo referencia a esta entrevista que lle fixo o noso compañeiro Juan Capeáns estes últimos días e nela hai unha resposta que a mí me chamou moito a atención e é esa resposta onde confesa que non é independentista, senón que é soberanista. A min gustaríame... Eu non lle afeo non mato o mensaxeiro, e menos a Capeáns, porque a maiores un o que pide nunha entrevista é sentirse reflectido, nunca sabes como sae, e é o único que pide, e eu na súa entrevista sí que me sentín reflectido. Dito isto, na literalidade non foi así. El preguntoume, vostede independentista? E eu dixenlle, eu defínome como soberanista. E logo na transcripción aparecía, non son independentista, son soberanista. Bueno, unha cuestión de matices. De feito, algún amigo preguntame, que diferencia hai? E eu, pois seguramente ninguna. Pero prefiro, a nivel terminolóxico, definirme como soberanista en todos os conceptos, non só no nacional, no identitario, senón na recuperación de soberanía política, que eu creo que é unha demanda que vai máis alá da reivindicación territorial.
pero foi así exactamente, non neguei, contestei como por algo me chamou a atención, porque Martiño Noriega non é unha persona coñecida dende onte, senón desde Antonte, e entón realmente é algo que rechama, non? O feito de que non se recoñeza o mellor como independentista e sí como soberanista. Cal é a diferencia? Que significa ser soberanista para vostede? Bueno, un pouco o que explicaba antes, non? É dicir, o soberanismo catalán, que se pode asimilar ao independentismo, pero creo que ten unha apreciación que vai máis alá da reivindicación incluso nacional, vai tamén na reivindicación social, na recuperación dos espacios do público, da reivindicación republicana. Logo, na propia entrevista, pregúntaseme como me definiría e dixen, son galego de nación, republicano e de esquerdas. Ainda que cada día me gustan menos as etiquetas, pero é como me defino. E en base a eso, traballo. É certo que o concepto do soberanismo a min faime sentir máis cómodo porque non fala únicamente dun dos eixos, fala do conxunto. E eu creo que a construción da unidade popular está se facendo neses dous eixos. No eixo social, no eixo da recuperación da soberanía dos gobernos, dos representantes da xente, da toma de decisións e tamén no dereito que teñen todos os povos a decidir o seu futuro. Eu creo no dereito dos povos a decidir o seu futuro. E creo no dereito dos povos a equivocarse ou a acertar. E eu vou a estar en ese proceso. Entendo eso de soberanismo, de que é un concepto onde entran múltiples cousas. É certo que é un concepto que se empezou a coñecer máis da man do nacionalismo. Sí, dunha lectura do nacionalismo. E da man da reivindicación especialmente chegada dende Cataluña. O soberanismo era dereito a decidir e dereito a decidir en unha dirección. A min o que me gustaría saber é esa reivindicación, vostede como a ve? É dicir, si tuvera a posibilidade de que Galicia pudera definir o seu futuro nestas coordenadas, expresaríase dunha forma independentista, non? Pero que eu non traballo para marcar o sentido de como me expresaría, eu traballo para que exista esa posibilidade. E chegado o momento fixaría evidentemente posición, pero que a cuestión non está en que faría vostede, a cuestión está en ter a posibilidade de decidilo de algunha maneira. Explícome, o debate catalán, a reivindicación sobre o dereito a decidir dos povos. Escoitei durante 2 anos opinar a todo o mundo polo povo catalán menos o povo catalán. Porque xa todo o mundo sabía o que iba a decir o povo catalán nun sentido ou noutro sentido. E non é moito máis doado preguntarlle a escole... O povo catalán falou cando votou nas eleccións autonómicas, non? Bueno, pero eu tampouco fago unha traducción dos votos partidarios logo a outro tipo de cuestión. Como se escoita o povo? Eu creo que con referéndums. Eu digo así, é dicir, para min deu un exemplo no seu momento Escocia, o Quebec, e que acabamos moito antes. É dicir, non estemos na dinámica dos ventrílocos que falan polos demais, é dicir, que fale a xente en todo. E eu na etiqueta ampla do soberanismo síntome identificado nunha frase que moitas veces decimos a xente da Nova, non? De queremos decidilo todo para mudalo todo, pero no fondo é ese concepto que pode parecer moi utópico, pero non deixa de ser un horizonte vai máis alá da reivindicación nacional, que tamén, evidentemente. Deixame, porque decías que fale a xente, vamos retomar enseguida, porque outras das cousas, Xavier Caballero se volveu falar de Martiño Noriega e de Xulio Ferreiro, pero decías que fale a xente, bueno, pois que fale a xente. Nos estivemos con composteláns nun sitio emblemático, a Plaza de Abastos, por certo, o segundo sitio máis visitado despois da Catedral de Compostela, e isto foi o que a xente nos dixo encima desa banqueta de protestar que estamos levando por todo o país. Martiño Noriega se puso al frente del gobierno local de Santiago el pasado 13 de junio. Desde entonces, la gestión de Compostela Berta ha sido criticada por unos y alabada por otros. Hoy, a punto de cumplir su primer año de mandato, sacamos la banqueta de protestar a la calle para que Santiago opine. Os anciáns salen menos á calle polos altos prezos dos bares. Desde un punto de vista social, penso que deberían baixar os prezos, deberían crear emprego máis a persoas xoves, porque os estudantes necesitamos traballo, ao fin e ao cabo, necesitamos pagar os estudos. No ámbito de sair de festa e estas cousas, pois deberíamos crear un pouco máis de festivais galegos, traer moito máis extranxerismos para aquí, para así coñecer culturas diferentes. Estamos ahora aquí en la Plaza de Abastos y la está destrozando. Como veis, ahora ya no es Plaza de Abastos ni es nada.
para isto do bar. Nesta cidade que vive do comercio, da universidade, da cultura tamén, e eu creo que nesas tres áreas creo que se poderían facer, sobre todo a nivel de programación cultural, que se poderían facer moitas máis cousas. Pues creo que ya no solo necesita abrirse más al país, sino que creo que debe abrirse más a Europa. Pues en el sentido cultural, en el sentido empresarial, en el sentido las visitas, en el sentido turístico, debemos abrirnos un poco más al universo europeo. Bueno, yo lo que creo es que ellos están intentando promover la zona vieja y en ese sentido yo sí creo que lo están haciendo bien. En este momento yo creo que les falta un poco de experiencia. Por poco más que hagan, ya nos meten a todos en el bolsillo. Pues yo en principio, así a primera vista, pues muy bacheado, muy deteriorada las calles y todo eso. Pues veo todo deshecho, no hay ánimo de cumplir ninguna cosa y todo son protestas. Me parece muy déspota, muy a lo suyo y nada más. Cortan las calles, quitan aparcamientos. Yo creo que estaría mejor hace un año. No mucho mejor, pero algo mejor sí. No estamos nada conformes con lo que hay. El alcalde tenía que mirar un poquito más por los ciudadanos y por cómo está la gente en plan de exclusión. Hoy en día en Santiago tenemos mucha gente en plan de exclusión. No es solo mandar dinero para otros países, no es solo eso, porque en España tenemos también mucha gente pasando hambre. Las aceras están muy mal. El otro día cayó una señora, se rebaló y se me rompió una cadera. Las aceras tienen que mirar más por eso. Opino que algunhas das iniciativas que está levando a cabo son boas, pero hai que mellorar outras, por exemplo, o tema das rúas que están hai bastantes desperfectos, o tema de que a xente cada 2 por 3 está caendo, e todo eso penso que é algo que hai que mellorar. Mesmo que se invirten outras cousas que quizás non facían falta, pois eso é necesario. Eu practico un deporte bastante minoritario e custaba o ano pasado, por exemplo, obter atención para saber se podemos conseguir pistas ou se podemos conseguir campos. Seguimos en conseguir campos seguro, pero polo menos temos unha resposta. A ciudad está mal, non hai onde aparcar, multas de hora por todos os sitios, baches por todos os lados, atascos todos os días, obras por todas as esquinas, todo sin acabar, iban a cambiar, xa non me recordo un montón de historias, pero vexo que cada día temos máis atrancos. Para min fatal. Era bastante fácil facelo un pouquiño mellor que os anteriores, non hai que facer moito para facelo algo mellor. A nivel cultural hai moito que facer tamén, a nivel social é evidente. Están intentando cambiar la forma de movilidad, hacer una humanización mayor en las ciudades, se está intentando modernizar, contando con la opinión de todos. Bueno, Sauco aí descendiendo al descenso. Martiño, bueno, poderíamos comentar moitas cousas das que se dixeron, pero me chama moita atención a coincidencia de varias das persoas en reclamar máis actividade cultural, que parece que era unha das cousas que vos tiñades moita intención de facer, e parece que as cousas non están chegando ao nivel que a xente agardaba. Bueno, eu creo que se conseguiron moitas cousas estos 12 meses. Por exemplo, había unha cuestión que recuperar os convenios co casco histórico e tamén co ensanche, cos locais a hora da programación, da dinamización, levábanse anos sin volver a reeditar o que eran convenios de colaboración e veñense nos últimos meses de aprobar, e eu creo que nos vindeiros meses veránse os froitos, porque outra vez volve a haber actividade de música na rúa, música nos locais, que no fondo formaba parte dese latexo de Compostela, que a veces tamén hai que conciliar outro dereito co dereito ao descanso, non? E en ese sentido sí que é certo que necesitamos seguir axetando no cultural, e hai a vontade de que sexa unha das patas principais, porque Santiago foi unha cidade de encontro tamén moi asentada no cultural. Todos recordamos hai anos o dinamismo que tiña, non? E sí que é certo que perdeu esa empuxe, e volver a recuperar o ritmo é complicado, pero aínda así o mundo do cine, o curtocircuito, o cine Europa... Bueno, pero isto xa existía no cine. Sí, pero quero decir, hai que seguir traballando a recuperación outra vez nunha programación, o feito de alguma maneira... Cousas concretas que este facendo o Concello, que non existían antes deste ido. Bueno, a recuperación de todos os convenios non é menor, é dicir, volve a haber actividade cultural non só no casco histórico, sino tamén con certos locais do ensanche, e non era menor solucionalo, porque era un problema tamén de ámbito legal, de regulación e tamén de conciliación con sectores da cidade que tamén teñen todo o dereito do mundo a descansar.
E logo, evidentemente, está vendo unha nova orientación na programación, incluso na escolla dos órganos de decisión tan importantes como o auditorio, que se vai a facer un proceso participado para a nova xerencia e que eu creo que era unha demanda do sector. Dito isto, eu sí que fío que esas liñas de traballo teñen que visualizarse no tempo, non son tan inmediatas. Bueno, déxame porque decía que hai eleccións, en realidad sempre hai eleccións. Programación de festas descentralizada, populares, participadas en todos os barrios. É que estou falando porque senón logo va a Consellería de Cultura vai me tirar das orellas. Bueno, dicía, Abel Caballero, que como saben é un dos alcaldes que apoia a Méndez Romeu nese proceso de primarias que culminará este sábado, hoxe falaba de Martiño Noriega, falaba tamén de Xulo Ferreiro, bueno, nun discurso que ven facendo nos últimos días e que hoxe repetiu. O alcalde da Coruña di que ten unha especial teima coas mareas, especialmente co alcalde da Coruña. Pero que non se sienta tan importante, pues es una calamidad. Si lo que hace el alcalde de Coruña tiene a toda Galicia escandalizado porque es un desastre. El alcalde de Coruña se siente importante si yo hablo de él, pero hablo de él para decir que es una calamidad absoluta. Coruña no se merece un alcalde tan malo. Y Santiago no se merece un alcalde tan malo. Porque ahora hay unanimidad en Galicia. En Galicia a veces tenemos unanimidades, ¿verdad? No siempre. Y hay unanimidad. La unanimidad es que el alcalde de Santiago y el alcalde de Coruña son dos calamidades. Pero unas calamidades inenarrables. Hay una expresión histórica que es inmitigado. Es un desastre inmitigado estos dos alcaldes. Martiño Noriega. Eu de maior nunca quixen ser Abel Caballero. É dicir, que unha persoa que non me representa... Bueno, representa a moitos miles de vigueses. E absoluto respeto á súa decisión. Pero digo, política e persoalmente, non? É dicir, a min pareceme moitas veces que proxeta unha caricatura do que debe ser un representante político e que ten escollido, por decirlo de alguma maneira, un xogo fácil, non? De representar un determinado rol en defensa do que el di que son os intereses dunha cidade, pero creo que contra os intereses do conxunto dun país. Entón, o tema feudal, o tema dos califatos, claro, eu veño de outra cultura. É dicir, eu, cando falo de Compostela, falo do país, pero tamén do resto das cidades. E para min, este tipo de dinámicas na que el vive continuamente retroalimentado, que non me resultan interesantes. Pero que estrategia crees que hai detrás dese discurso? Que estrategia crees que hai detrás dese discurso? A ver, primeiro o presidente da Federación de Municipios e Provincias non exerce. Carga continuamente contra representantes dos concellos e falta o respeto a xente que decidiu optar por estas opcións políticas. Logo, el reivindica un discurso moi cantonal en estes momentos, non o fixo no pasado, cando conseguiu os peores resultados para o PSG nunhas autonómicas. Reivindica un discurso da confrontación contra o resto das institucións. Vive permanentemente na confrontación contra o goberno de Feijóo, no agravio da cidade, contra o resto dos alcaldes das mareas. Contra o alcalde de Porto. Contra o alcalde de Porto. Eu creo que é unha decisión persoal, pero claro, eu non me sinto para nada identificado co que el defende, que prefiro non valorizalo a ese nivel, porque de maior é que nunca quixen ser como a él, e é o típico de que non me preocupo cando el fala mal de min, independentemente que entenda que incluso o mellor está faltando o respeto a moita xente, entrando en determinados calificativos. Preocuparíame se falara ben de min. Se Abel Caballero falara ben de min, eu ese día iríame á cama e diría que estou facendo mal. Domingos? Bueno, pois, quedei moi contundente o que acaba de dicir. Vamos a falar de outra figura política que é Xosé Manuel Beiras. Posiblemente máis edificante para vostede falar del que de Abel Caballero. Di Beiras que... Pois estiven con Abel Caballero pola mañá. E como foi? Que non che día cara as cousas que logo di diante dos micros. A mí gustaríame que me dixera calamidad. E eu diría, hola Abel, como estás? Gustache a Praza do Obradoiro. Pero falastes. O tal ben aquí. Tratante ben en Compostela. Intercambiastes algún tipo de palabra? Eu, cando cheguei esta boato, comenzado era un foro con representantes dos sindicatos, non hubo posibilidade. Nunca falaches con Abel Caballero? Non, nunca tive unha posibilidade de falar con él. Nin estrechaches a man?
Sí, hoxe ao chegar. Vale, Logo ele insultanos, pero non somos xente educada. Domingos, decías de Beira. Ten cuidado que o día que empeces a falar, ao mellor non paras, porque el tivo unha etapa na que viviu en Santiago e coñece moito e ten... Pero eu non é por seguir co tema, non? Pero eu teño recordo as posicións de Abel Caballero dende outras institucións. A lectura que facía do mapa aeroportuario. O feito de que agora este pagando con fondos públicos liñas que lle salen rentables a determinadas empresas ainda que non vayan pasaxeiros, e que os cartos non son do Concello de Vigo, que os está pagando o conxunto do país. É dicir, en contradiccións nas que entra na súa trayectoria vital, eu o respeto. O que pasa é que non estou permanentemente afeándolle porque un ten as enerxías limitadas, non? Entón, diste, bueno, pois vale, pois hai que convivir con Abel Caballero e dando máximo respeto. A ver, veña. Vamos a Beiras, di Beiras que o queren sacar de diante, que unha persoa que di isto posiblemente é unha persoa que non quere estar detrás, tampouco. Quen quer sacar a Beiras de diante e por que motivo? Bueno, iso teno que decir, Xosé Manuel. Dito isto, eu creo que o debate está desenfocado, porque se algo teño aprendido destos últimos anos, sobre todo este último tramo, é que Xosé Manuel sempre está a favor do proceso que sigue evolucionando e pon a súa posición personal para condicionar o proceso no sentido positivo, tanto na trayectoria, na reivindicación, e eu sí que o vexo de alguna maneira non condicionado polo seu futuro personal, porque unha persoa que tivo que asumir determinadas dinámicas que a min constame que estes últimos anos para ele non foron gratas, no persoal. Dito isto, ese tipo de preguntas eu non podo falar a nivel interposto. Sí que dá a sensación de que se estableceu un debate sobre a súa figura, sobre a súa continuidade. É parte provocado por el, Martiño, porque el dixo que lle gustaría, por exemplo, ser candidato. Non. Bueno, el non o descartou, que é diferente de decir que lle gustaría. Non dixo que lle gustaría, porque seguramente ele entende que el ten un... Aplicamos o traductor e chegamos a unha conclusión. Pero o meu traductor dá outra. Sí? Sí, de que el non quere desbotar ninguna posibilidade porque se entende a favor do proceso. Ti crees que el ten que ser o candidato? Non, eu... Pregunto, ahora unha pregunta. Sabes o que contesto todos os días? O candidato vai ser o que determina o proceso. Xa, bueno, Martiño, claro. Pero que o penso de verdade. É que decir, o penso de verdade. A ti gustaríache que o proceso determinara que o candidato fora Beiras? É dicir, eu creo que a miña adhesión a Xosé Manuel vai máis alá do político, Pero non me estás contestando. Gustaríache que o proceso determinara que Beiras fora o candidato? A min gustaríame que o proceso determinara o candidato e o que determinara ese é o que me gustaría. Claro, pero entón non estás dicindo que non quero... Eu non vou a facer o que teñen feito outros compañeras neste proceso, que é decir quen se pode presentar ou que non se pode presentar, quen pode ser o candidato, quen non pode ser o candidato, que condicións ten que ter, de xénero, que características, porque non vou a xogar a ese debate, porque me interesa que o propio proceso determine ou un referente dos que hai na actualidade, e Xosé Manuel é un dos referentes que hai na actualidade, e hai moitos outros referentes políticamente, o que determina a emerxencia de novos liderados, que tamén é unha posibilidade, e sempre poño o exemplo de Xulio na Coruña, de Jorge, que máis alá do seu ámbito profesional non tiñan proxección política, porque o proceso tamén está permitindo agromar novos candidatos. O que parece que está sucedendo entón é que tedes unha diferenza casi filosófica entre a xente que forma parte dese proceso de como ten que ser o proceso. Non, o que pasa que... Estás dicindo cousas completamente distintas do que están dicindo outras das persoas que forman parte. Quero dicir que ao final o que se está deducindo é que non estades de acordo en como ten que ser o proceso. Non, eu creo que cada quen ten a súa opinión persoal. E que ao final, bueno, chegades a unha conclusión casi porque sabedes que o que está en xogo é importante, pero que o proceso non é compartido. Non, o proceso vai a ser compartido, entre outras cosas, porque hai unha referencia antes. Eu non vou dicir o xénero do candidato, facendo unha referencia moi explícita a un posicionamento de Yolanda Díaz. Falaba de todo, falaba na súa totalidade, porque teño escoitado todo tipo de opinións. É dicir, é que non estou eu aquí para dar credenciais de quen pode ou non pode participar, porque entendo que calquera pode participar. É dicir, e entendo que todos van a aportar, que todos van a aportar. O que a mí me gustaría, queda para a miña intimidade, é dicir, porque si eu aprendi moitas cousas estes últimos anos. Cando ti participas dunha candidatura de Unidade Popular como é Compostela Aberta, aprendes a entender que representas a totalidade do proceso e a todas as sensibilidades. E iso dache outra dimensión. E pode resultar moi místico que estou dicindo, pero eu, evidentemente, que veño da tradición do BNG,
de gran parte da miña vida de Anova, sí que aprendín de alguma maneira a convivir e entender que se eu nestes momentos estou ao fronte de Compostela Aberta, represento a xente sin adscripción partidaria, os compas de Esquerda Unida, de Podemos, de Anova, de Espazo, de Equo, e en ese sentido sinto este representante do proceso. Entón eu últimamente non adopto posicións de parte, aínda que as teña e aínda que non as negue, porque entendo que o importante é que iso siga evolucionando. E moitas veces o debate eu podo entender que se estableza en termos de persoais, pero de verdade que me resulta moito máis importante outras cousas. Marquemos as liñas de xogo, a participación, os procedementos de escolla, e logo marquemos un programa de transformación, digamos, os galegos e galegas como imos a mudar. A ver, me está mirando Domingos, pero espera un momento, porque precisamente estás apelando a cousas importantes. Para mí é moi importante. Ti estás apelando... O que sí que che podo decir é que eu estou excluído do proceso. Bueno, tamén estabas excluído da alcaldía de Santiago. Pero era diferente, porque aí o debate era entre unha posición personal da miña vida privada e o que tiña que ver con un reclamo para ir a unha línea institucional na que eu xa viña, necesitaba persoalmente... Martiño, pero ti levas facendo política moitos anos, quero dicir, terás ambición lexítima. Evidentemente, eu estaba vencellado á liña política, pero sí que tiña tomado unha decisión dunha certa oxigenación, e eu non vou a facer a abdicación das miñas responsabilidades, pero aquel era un debate, e xa vexo que quedei marcado de que ahora nadie me vai a creer, pero eu estou excluído dese proceso, que non quite que vaya a estar en todos os actos, suturando en todos os sitios, en todos os mítins e aportando en todo. Porque ti estás apelando o fundamental do proceso. Bueno, falemos de Anova, porque no debate identitario que reclamaba en primeiro lugar unha parte de Anova, ti eras partidario de posicionar en primeiro lugar o debate social, e pasou o que pasou dentro de Anova, que todos coñecemos. A partir de aí, ti tes usado termos como transfronteirizo e mestizo en todo este proceso. Porque cada día estou máis cómodo aí. Bueno, pero a pregunta é, hai nestes momentos un conflicto de lindes entre esas fronteiras, entre os que están participando nese proceso, no que está Nova, pero que están sensibilidades diferentes. Hai un problema de marcos neste momento? Os galegos e galegas sempre che fomos de marcos. Claro, e de problemas de marcos. Se queremos ser representativos do país, tamén temos que ter os nosos debates de marcos. Pero eso non pode condicionalo todo. Hai outros retos. É que este é un proceso moi complexo. Eu dígoblo facendo terapia de grupo aquí, é moi complexo, non é dinámica de partido tradicional, non se adotan as decisións como un partido tradicional, hai múltiples partidos, hai xente sin adscripción partidaria, hai candidaturas municipalistas, é moi complicado estruturar todo iso, pero ao mesmo tempo, ese é o proceso que vai lanzado que sigue aumentando. Pero un representante aquí de Esquerda Unida dixo nesta mesa que reivindicar un grupo parlamentar propio para as eleccións xerais que se van celebrar o 26 de xuño era un exercicio de cretinismo político. Eu non sei como ves, ti, si isto é unha diferenza de marcos esencial. É unha opinión de Rubén, que para min é unha persoa moi ben querida, pero que evidentemente non comparto. Pero dito iso non pasa nada. É dicir, eu creo que todo debate é lexítimo. O debate do partido instrumental, das cuestións formais, son lexítimas, da escolla dos candidatos. Todo. O que digo que máis alá dese debate non perdamos a perspectiva. Porque a min gustame explicarlle as cousas á xente. E se un día chego a un bar ou unha cafetería e teño que explicar porque este proceso que pode chegar a gobernar este país ou incluso a participar da gobernabilidade do Estado de repente non siga avanzando, íbame costar moito por as cuestións formais, de partido ou coalición. Necesito explicar as cousas á xente, de cara a cara. Eu teño que confesar que con este uso tan prolífico de eufemismos estou tendo un desacougo moi grande. E iso que eu sempre fun un centrocampista que tiña unha cintura... Estás un pouco agotado. Sobre todo coa palabra... Pero dicen que aprendín a encaixar sobre todo coa palabra proceso. Invitaría a Lois Balado a que faga unha boa recopilación das veces que dixo Martiño Noriega a palabra proceso. Mira, para empezar, eu penso que proceso hai que desterralo, porque proceso é unha mesa camilla cun braseiro debaixo e tomar unha decisión, proceso é o dedo de Aznar sinalando a Rajoy e proceso poden ser tamén unhas primarias. É dicir, eu penso que dentro do proceso, como colle todo, en fin, había que inclinarse por unha cousa. Non cale o método de escolla do próximo candidato deste espacio político que representa agora mesmo en Marea e despois unha cuestión ou mellor máis persoal. Pensa que ese epílogo político que Xosé Manuel Beiras se prestou a protagonizar dende o ano 2012, logo daquela saída do bloque, está rematado e ao mellor a súa posición política tiña que ser xa máis parecida á da Julia Anguita pechando unha lista por algún sitio máis que protagonizándoa?
Bueno, empezando polo final, eu sempre defendo que o epílogo de Xosé Manuel vai a determinar a súa finalización el, e creo que ten a suficiente entidade como para que así sexa. Eu penso que ele é un home de acción e un rock and roll, estar. E como tal, eu creo que esa xente renuncia a comodidade por estar en determinados espacios que para eles son incómodos. En canto o tema do proceso non eres o primeiro que mo di, pero eu que son unha persoa a maiores de republicano, de galego de nación e de esquerdas laica, pois tamén teño que ter as miñas fés. E cando falo do proceso de construcción de unidade popular. É dicir, o que levo vivindo dende o ano 2012 e o que en certa medida vivín tamén na década dos 90 co BNG. Traducido para unha persoa que este na súa casa nestes momentos, que necesite un traductor simultáneo, que significa? Pois que aqueles que están a gobernar e que no fondo son adversarios no político coas decisións que están adoptando, teñen a suficiente complexidade, como unha boneca matriosca, e a suficiente pluralidade como para entender que se queres buscar unha alternativa dentro do campo da esquerda social e partidaria, dentro da reivindicación nacional, telo que facer ca mesma complexidade. E tes que construir unha matriosca con moitas bonecas e con moita xenerosidade. E só así lle poderás disputar hegemonía. A ver, é que estamos co tempo contado, Pablo Carballo está aquí porque ten outro traballo que facer. O relato. Rápidamente, a ver se conseguimos, Martiño, que as respostas sexan... curtas. Exactamente. Van a ser preguntas curtas. Bueno, buscamos a Martiño Noriega na Wikipedia. Empezamos así, vos parece? Atopamos isto. A ver se podemos ver a imaxe. Nacido en La Coruña, 22 de febrero de 1975. Empezamos ben, non? Empezamos mal. Empezamos porque sobra unha L que se debeu colar aí. Agardo que non fora... No, vámoslo deixar así. Empezamos mal. Empezamos mal. Nacido na Coruña, por parte de nai, de Oleiros, e que viviron na Coruña, bueno, pues casi toda a súa vida, en frente da praia de Riazor, na Rúa Pondal. Un coruñés en Santiago. Non exactamente. Hai unha anécdota que non vou contar, pero criei-me toda a vida dende pequeno en Compostela. E, de feito, meus pais vivían en Compostela, meu pai estaba de viaxe, miña nai estaba cos meus avós e nací na Coruña, sí. E teño moito vencello a Coruña e moita querencia pola Coruña, sí. Pero dende pequeno me criei en Compostela dende toda a vida no Ensanche. No Ensanche hasta que me marchei a vivir a Teo cos meus pais. Está acostumado a Ensanche que alguén lle chama o Estreche. A chuvia de Santiago, non? Unha vez unha enfermeira que iba a casa dos meus pais decíame, din que non eres de aquí, pero eu lembrome de ti no Ensanche cando eras pequeno, cando te iba a pinchar a penicilina. E eu, sí. Digo, acostumados a asegurar a chuvia de Santiago. Por certo, Chove en Santiago, un dos emblemas literarios, non? Musicado incluso. Chove en Santiago, meu doce amor. Sabe de quen, non? Sí, Lorca, os poemas galegos de Lorca. Os poemas galegos de Lorca dedicados, escritos en Santiago, coa axuda de varios intelectuais galeguistas, entre eles Blanco Amor, sí. Lorca, e editados por o último alcalde republicano da cidade, Ángel Casal. Ano 35, 1935. Vímolo en campaña cantar, de feito, só é abrir os días nas redes sociales, non todos, pero a maioría, con música. Con quen lle gustaría facer un dueto musical? A Martiño Noriega. Pois encantaríame cantar unha canción de Ataque Escampe a nivel dos grupos galegos. A veces hasta fantaseo con eso, pero non me convidan. Tamén con Novedades Carmiña, que me gustan tantos grupos. E a nivel do Estado, pois supoño que con Quique González, que ven agora a Santiago día 3, pero que tampouco creo que me vaya a convidar, así que me conformarei con escoitalo, e mellor que non o faga, porque senón estropeo a canción. Que libro lle regalaría Martiño Noriega a Feijóo? Agora que está de moda regalar cousas, cando... Pois calquer libro de poesía. Últimamente só leo poesía. Pero un concreto? Pois estou pensando no último libro de poesía de Carlos Negro que leín esta semana, o último libro que sacou, que é unha proxección da cuestión de xénero e da masculinidade, canto menos, eu creo que curiosa de ler, e paga pena ler ese libro. Martiño, un nacionalista galego de dereitas ou un españolista de esquerdas? Un nacionalista galego de dereitas ou un españolista de esquerdas? Un home de esquerdas, un cidadán de esquerdas. Quedamos co españolista de esquerdas? Non, un cidadán. Un cidadán. Bueno, ten unha filla de 2 anos, falaba dela xusto cando entrábamos a plató. Como concilia eso? De ter unha rapaza pequena, estar todo o día traballando? Como é a súa vida cando vais ao escenario? Pois é o peor
E o mellor e o peor. O mellor é porque está ela e unha desconexión brutal de todo cando estás con ela, e o peor moitas veces é a falta de tempo para poder vela, ou os días da semana que cando chegas está dormindo e cando te levantas pero o concello sigue dormindo. Quere decir que durme ben a nena. Moi ben, cousa que lle agradecemos na casa aos pais. Veña, última, Martiño, onde se sentiría máis perdido vostede? Máis perdido? Nun mitin do Partido Popular, na misa do Galo ou nunha perruquería? Teño barba tamén para recortar, Nunha perruquería síntome moi cómodo nas de Compostela, especialmente polo casco histórico, porque aí desconecto, aínda que haxa pouco pelo, pero hai que cuidar a barba e rapar. Puxeches aí unha saída facilísima. Máis perdido, a pregunta é... Máis perdido? Pois na misa do Galo. Na misa do Galo. Prefire o mitin do Partido PP que a misa do Popular. Galo. Dixen onde estaría máis perdido. Bueno, deixádeme, porque estamos rematando esta conversa con Martiño Noriega, pero Lois Balado ocupouse tamén de... Veña. Así que imos velo. O departamento de prensa de Podemos... No. O de Record. O de Record. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record! Ai mima cos alcaldes estes do cambio, como se parecen entre eles. Iconoclastas. Dende que está Ada Colau en Barcelona, está a catedral chea de andamios. E dende que está Martiño Noriega, a catedral tamén é un monte de andamios. Son que a pesar de non poder, A boa xente de Compostela non merece isto, Eles que son tan sinceiros sempre. Tan sinceiros que ás veces doe. Que ello pregunten a Agustín Hernández. Home, claro. Pero logo non puxemos o guión. Coitadiño. Ao frente do goberno municipal, Martiño Noriega, un home ao que moito lle cambiou a vida. No, últimamente veo máis a Feijóo que a mi propia pareja, non? Como dicía Cortázar en Rayuela, Feijóo e Noriega andan sen buscarse, pero sabendo que andan para toparse. E así, a vida do alcalde resúmese nun encontro casual con Feijóo. Sabíamos que íbamos a pasar por aquí. E recibir unha labazada de caballero. A que el alcalde de Santiago no es capaz de gestionar su ciudad. Feijóo, Alcalde. labazada de caballero. Santiago no se merece un alcalde tan malo. Feijóo, labazada de caballero. Qué calamidad, Dios mío, qué calamidad. Qué calamidad. Feijóo, Foi unha xuntanza positiva. caballero. Porque sí, claro, es un alcalde endeble, es un alcalde flojo. E de cando en cando é porque a rutina non é boa, pois a labazada venden de Madrid. Lo que está haciendo el alcalde de Santiago, que hay mucho postureo y hay poca política. E así está Martiño Noriega, que xa se lle foron as ganas de todo, que di rock and roll, Rock and roll. e en vez de rock and roll, soa requiem, ou di alegría. Alegría. Esa é a alegría máis depresiva en deixa máis contada. A mediodía... Alegría. O único que lle sube a moral é a música. Ele é un melómano, e o seu soño, participar nun programa moi concreto. Todos lo conocéis, ya sabéis cómo es, pero vamos a verla un poquito más. ¿Cómo se enfrenta a este Mira quién? Ole, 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 ole. Que estilazo, Martiño. Oh, oh, oh. Bueno, espectacular. Eso sí, cando aún lle vai o salseo, ten que estar preparado para todo tipo de críticas. ¡Ha llegado la hora! Yo me siento muy identificada con todo lo que has currado. Tu cadera y tu pecho no pueden estar atrás. De cadera, el cuerpo, no sacar el culo. É posible. Ai, Dios mío, todos son desgustos. Pero de verdade que a música é o seu, porque de cando en cando emite sons que así todos xuntos poden parecer un pouco obscenos. Pero ben escoitados abarcan xéneros musicais que van dende o soul até outros máis modernos. Now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record! Bueno, Lois Balado todo un grande, non me digas, Todo un grande. Un grande. Martiño Noriega, un auténtico cero. Alguna cousa máis así de remate? Que deixámolo aquí. Deixámoslo aquí, habería moito que falar, quizás. Pero
Eu cando me convides de seu veño, eu encantado que máis hoxe foi agradable. Levamos rato falando, quero decir que... Quizáis dentro dun ano no Ecuador do mandato para con ver outra si excusa, seguro que podemos temos falar de ocasión cosas máis concretas. de volver a ver por Ali aquí nos vemos. a Martiño Noriega. De verdad, muchísimas grazas. Un placer, Fernando. Imos facer unha pausa publicitaria, regresamos enseguida, non aquí no plató, sino nos xardines de Méndez Núñez. Ali estivemos esta mañá con César Antonio Molina, exministro do Partido Socialista. Non se perdan a conversa que tivemos con él, porque hai titulares grosos que teñen que ver ca actualidade política. Enseguida voltamos.